A crise do coronavirus está levándose por diante centos de negocios da nosa contorna. A repercusión económica que terá esta emerxencia sanitaria é aínda inestimable e a incerteza sobre o futuro segue medrando. Temos moitísimos establecementos cerrados, temos moitas empresas que están traballando a medio gas, poderíamos decir. Temos a moitísimos autónomos e autónomas agora mesmo sumidos na incertidumbre, sin saber que vai a pasar, canto tempo vai a durar, si van a poder ou non aguantar o seu nivel de facturación, si van a poder facer fronte aos gastos, etc. Tras as medidas aprobadas no Consello de Ministros, todos os autónomos cusas actividades quedasen suspendidas polo estado de alarma ou naqueles casos nos que a súa facturación se vesa reducida nun 75%, teñen agora varias ferramentas ás que acollerse. Entre elas destaca o cese de actividade extraordinario e temporal. Este cese de actividade extraordinario e temporal implica que poidan cobrar unha prestación, pero ademais, e isto é algo que temos confirmado xa coa Seguridade Social, ademais lles permite, durante o tempo que dure ese cese de actividade temporal, non ter que facer frente á cotización á Seguridade Social pola súa cuota de autónomos. A contía de prestación dos autónomos afectados determinarase aplicando o 70% da base reguladora. Ademais, esta prestación por cese de actividade poderá prolongarse ata o último día no que finalice o estado de alarma. O objetivo que temos desde UPTA é que cando todo isto termine, que terminará e que chegará un día, non sabemos se dentro de 15 días e dentro de un mes, pero chegará un momento en que todos volvamos á normalidade e nese momento poidamos decir que non deixamos a nadie atrás. O noso objetivo é que dentro dun tempo, cando todo isto pase, todos nós podamos seguir cos nosos negocios, todos nós nos podamos recuperar desto. Con este obxectivo sobre a mesa, dende a Unión de Profesionais e Traballadores Autónomos piden aos gobernos autonómicos que completen ata o 100% da base mínima de cotización, o que representaría unha axuda media de 300 euros para todos os empresarios que estean en cese de actividade. En canto a duración da axuda, dende UPTA piden que se estenda polo menos un mes, dende que finalice o período de estado de alarma.